Rianxo volve a mostrar o seu rexeitamento á actual xestión do libre marisqueo en Arousa por parte de Rañeiros. O patrón maior Miguel Ángel Iglesias insiste na falla dun plan real de traballo no que se promovan rexeneracións e vigilancias, entre outras actuacións, e non se dean excusas en referencia ás causas naturais que di Rañeiros para valorar o mal estado dos bancos marisqueiros. Unha gestión non só é dar kilos ou sacar kilos, como ben di Rañeiros, unha xestión que leva a mirar vistas futuro en plans de regeneración, furtivismo e todo eso. A día de hoxe, Rañeiros non está vigilando nos lombos do Ulla, que é o que nos corresponde á Cofradía de Rianxo, que é o banco principal no que nós traballamos, e, sobre todo, que non fan un plan de futuro nin de dragados, nin de labrado, nin de sementeira, nin de nada. Está claro que o tema do mar influye moito o clima, non podemos botarlle a culpa a eles, pero en caso de que pase calquer cousa hai que ter un plan B para xestionar esas zonas, como foi este ano, o tema da riada, por exemplo, nós fixamos un labrado na nosa zona dos lombos, que nos corresponde á Cofradía de Rianxo. Carril fixo o mismo na súa zona, en cambio Rañeiros non fixo ningún labrado. E o motivo que din eles é que non hai cartos. Se non hai cartos, non hai cartos tampouco para facer unha sementeira como fixeron no Buído, que a día de hoxe labraron e sementaron no Buído Japónica. Rianxo pide á Xunta que tome cartas no asunto para tratar de buscar outra alternativa de xestión do libre, xa que o futuro do sector está en xogo. Cando se formou Rañeiros, que é outra das cousas das que están falando, tanto nós como Puebla estábamos dentro de Rañeiros. Cando se falara de facer a asociación, nós sempre tuvamos moi claro de darlle un par de anos para ver como se podría gestionar e se non era viable, buscar outra forma de gestión para que isto sea rentable. Vemos que a día de hoxe non é rentable, por eso salimos, tanto Puebla como Rianxo, salimos desa gestión, porque vemos que non a forma que se está planteando non é viable, non hai perspectivas de futuro. Estamos ao que veña da man de Dios. Se un ano ben bo, pois poñémonos medallas, se un ano ben malo, pois botamos culpas a que non hai cartos. Eso non pode ser así. Das 12 confrarías da ría que constituíron Rañeiros, a día de hoxe tan só quedan 4, o Grove, Cambados, Vilanova e a Illa.